Nun ano no que é difícil convocar asistencias, celebramos en colaboración co Concello de Forcarei un pequeno acto de recordos de vanceiros que en vida utilizaron a lingua galega, colocando unha placa na entrada do cemiterio municipal en memoria das persoas que xacen alí, porque grazas a eles Galicia segue a ter cultura e lingua de seu. En Galego Agora e Sempre é unha iniciativa que desde allá nos convoca a Asociación de Funcionarios para a Normalización Lingüística de Galicia, coa que pretendemos impulsar o uso do galego nos actos fúnebres, nas derradeiras vontades, nas placas mortuorias ou nas esquelas que recordan os nosos seres queridos. Non ten sentido que persoas que en vida utilizaron únicamente a lingua propia de Galicia sexan recordadas eternamente noutra lingua. Don Xosé González Martínez socráticamente debullou os motivos polos que é necesaria a defensa do uso da lingua galega tamén nos camposantos. Temos que agradecerlle ao Concello de Forcarei, en particular ao equipo de goberno e a súa alcaldesa Fronte, que nos permitise celebrar hoxe aquí o Día da Restauración da Memoria Lingüística. Para moita xente, o Día da Restauración da Memoria Lingüística parecelles que é un recurso estilístico que vimos utilizando, e, sen embargo, nos démoslle unha definición a ese día. E para sermos máis gráficos, diríamos que, estando como estamos aquí á porta do cemiterio, que os antropólogos chamanlle a parroquia dos mortos, que convive ca dos vivos, cando alguén morre da parroquia dos vivos e é soterrado, pasa por esta porta, inmediatamente o morto esqueceu para sempre o seu idioma e será recordado con unha lápida en castelán. Esta é a idea que temos ca celebración dos días da restauración da memoria lingüística. Chamar a atención de todos os que nos poden estar ouvindo, escoitando, que é moi importante manter viva a memoria das persoas que falecen e que esa memoria debe ser en lingua galega. E esa persoa que está soterrada detrás de nós, que nunca falou galego, perdón, que nunca falou castelán, ten que estar recordándose no idioma que falou, que é o galego. E, sen embargo, como digo, parece que é unha peaxe que pagamos os galegos. Vivimos nun idioma e cando morremos lembrasenos, recórdasenos noutro idioma. Velaí por que a celebración deste día da restauración da memoria é oportuno e por que ten esa carga pedagóxica a celebración destes actos que, aínda que sexan unhas veces minoritarios, non deixan de ter a súa trascendencia. A alcaldesa de Forcarei, dona Verónica Pichel Guisande, agradeceu á Asociación de Funcionarios a proposta realizada, indicando que tanto agora como no futuro apoyarán actos de defensa da lingua galega. Dende o Concello de Forcarei, dende o goberno local, queremos apoyar, tanto agora como no futuro, seguiremos apoyando este tipo de iniciativas para poder fomentar o uso do galego, o uso da lingua galega aquí no noso concello. En particular, esta acción, bueno, pues foi a través da colaboración coa Asociación de Funcionarios e Funcionarias de Normalización Lingüística, no que eles mesmos nos propuseron este tipo de iniciativa e nos accedemos encantados. Encantados de colaborar agora e de colaborar nun futuro con vos. O concelleiro do BNG, don Roberto Jorge Correa, agradeceu o traballo que ven desenvolvendo a Asociación de Funcionarios e insistiu na necesidade de apoiar iniciativas que defendan a lingua e a cultura do país. En primer lugar, quero agradecer a asociación que sobre todo o traballo que se fai, que o día a día, en particular pois a iniciativa de hoxe, que eu creo que é importantísimo. A lengua, ao final, é o que define un pobo, é o que lle dá esa cultura, é o que lle dá esa identidade. E a verdade é que o galego necesita accións como esta, que o poñan donde merece. Temos unha lingua que durante moitos anos incluso foi perseguida, donde ten
ese estigma de moitos anos de oscurantismo e de abandono e de incluso persecución. Entonces estas iniciativas creemos que son máis que necesarias. É importantísimo que a xente este orgullosa dunha lingua que nos permite comunicarnos con millóns de persoas que falan galego ou portugués, cos que nos entendemos sin moita dificultad, o italiano, unha lingua que nos resulta moito máis cercana por ter esta capacidade, ou catalán ou francés. Entonces estas iniciativas é conservar a nosa lingua, todo o que supoña conservar a nosa identidade, creemos que nos permitirá no futuro ser un pobo máis exitoso. Entonces, en primer lugar, pois eso, vaya por diante o meu agradecemento e animarvos a que continuedes co traballo, e dendo BNG de Forcarei, pois os nosos parabéns pola iniciativa.